denuncia que a súa nai morreu en urxencias, máis de 3 horas de espera. É moi duro ver morrer a túa nai en urxencias e ser atendida por un médico por falta de persoal, estar saturados, ver a túa nai agonizando nun corredor de urxencias. Un veciño de Soutelos de nova de hoxe morre agardando unha ambulancia que tardou 40 minutos. Isto pasa un día sí e outro tamén, non sempre salta aos medios de comunicación. Ramón está agardando por unha resonancia magnética urxente diante dunha sospeita de cancro desde novembro. Manolo ten indicación de realizar revisións dunha doenza grave cada 6 meses. Tocáballe revisión en xaneiro de 2025. Despois de bastantes reclamacións, ten a revisión para este mes de febreiro, máis dun ano despois de cando lle tocaba. No Cunqueiro, 700 urxencias atendidas nun día. No Chus, 500 urxencias atendidas no día. No Chuac, urxencias desbordadas. E teñen convertido en estrutural os corredores, como se fora un espacio máis. É unha auténtica barbaridade. Montecelo e Cunqueiro quedáronse sin camas para abrir en este pico invernal. No Hospital do Salnés xa non fan ecografías, deríbanas todos, como non, ao Quirón. Ese é o problema. Que se a pública funciona ben, ninguén ten necesidade de ir á privada. E se a pública funciona ben, vostedes non teñen a excusa de decir que vayan á privada. E iso é polo que traballa o Partido Popular.